Ti non tes pinta de ser un estudante burgués, dille. E a Duarte inquiétao, un apuntamento seco no seu ton. Ao longo de 110 páxinas achegámonos a Miguel Duarte e con el o caso Escala, un macroproceso xudicial que xorde a raíz dun incendio nunha sala de festas de Barcelona que afectará o movemento libertario. Uns feitos reais que Diego Ameixeiras aborda entrelazando fíos de ficción e de realidade, de memoria e de imaginación, nunha escrita galopante e innovadora coa que tece e construe un anarquista. Ese Miguel Duarte é un personaxe que está cheo, digamos, de escuridades e ao mesmo tempo tamén, de grandes zonas de luz, non? É dicir, alguén que se enfrenta á vida con toda a intensidade, pero tamén hai unha parte del, do seu pasado, da súa historia personal, que non acabamos de coñecer de todo, non? Cando o personaxe se ve dentro dese fervedoiro político que o arrastra, é onde creo que a novela comeza un pouco a facerse preguntas, quen era realmente Miguel Duarte, cal era o seu obxectivo cando chegou a Barcelona, que papel quería el xogar dentro dese estoupido anarquista nesa época, durante a transición. Entón, é un personaxe con misterio, e sobre todo creo que fondamente humano, porque ten as súas contradicións, ten esa relación peculiar, sobre todo que establece consigo mesmo e coa súa propia identidade. Ao redor do caso Escala hai moito mito, é dicir, hai moitas conclusións ou moitos espazos aínda por explicar ao redor de todo ese caso. Eu, a través da ficción que fixen, foi recrear un pouco todo iso e centrarme nun personaxe que eu creo que arrastra con el todo ese mito, toda esa ambigüidade dese momento no que o propio estoupido dese movimento anarquista nesa época vai tamén acompañado desa intensidade social e política con que se vivía ese momento histórico. Quería facer unha mestura entre ficción e crónica histórica. Claro, eso creo que traía un risco, de decir, porque realmente son dous posicionamentos diferentes a hora de tratar uns feitos. A ficción tes unha liberdade, obviamente, para contar todo como che apeteza, a crónica histórica require que esteas pegado á realidade, que esteas contando uns sucesos. Con ese objetivo, de contar a historia dunha forma como un pouco rápida, urxente, é dicir, como que a forma en que está contada a historia respondese a como estaban vivindo os protagonistas aquel momento histórico, con rapidez, con ansiedade. Entón, pedíame que esa historia estivese contada así, con esa velocidade, igual ás veces dun xeito un pouco como sincopado, ou, en algún momento a novela é máis unha crónica, despois é ficción, despois aparecen os pensamentos dos personaxes, aparece o dato histórico concreto, aparece a reflexión dun pensamento dos protagonistas, é dicir, está todo aí, creo que mesturado coa idea de crear esa sensación un pouco, non sei se caótica, pero de urxencia, isto está respondendo a un momento moi vibrante, porque realmente Barcelona nesa época era unha cidade que fervía con ese momento histórico tan importante que estaba vivindo. Tiña un pouco de gana de intentar buscar un xeito novo de contar respecto ás novelas anteriores. Entón, foi un pouco difícil ao principio, porque tens que buscar un ton, tens que buscar un ángulo dende o que narrar.
e sobre todo había que buscar ter unha gran documentación previa, non? Porque ainda que eu coñecía o caso Escala e tiña claro a idea da novela, pois claro, para contar esa historia necesitaba ler moita literatura ambientada en Barcelona, consultar moita hemeroteca, había que encherse dunha documentación e dun ambiente que cando escribes unha novela ambientada no presente, por exemplo, non tes outras dificultades que aquí non tes. Moitas veces lendo periódicos da época, descubrindo un pouco cal era o ambiente político deses días, e a verdade é que eso estivo moi ben, foi moi divertido, porque acabas descubrindo que realmente descubrindo, xa se sabe, pero acabas un pouco dándote conta ata que punto o gran relato da transición que nos contan é un relato absolutamente interesado e que hai moitas voces, non sei se silenciadas de todo, pero sí que quedaron totalmente ao marxe dese discurso que ven dicindo que sí, que despois da morte do Franco hubo unha gran reconciliación, e todos vivimos máis ou menos felices baixo un Estado, con todas as liberdades, todo iso, sí, iso está moi ben, pero houve xente que soñou con outros escenarios posibles, e un pouco deso trata a novela, e con todo iso é co que eu me quedo, cando fun escribindo, darte conta, creo que algo deso se conta na novela, como a historia está contada sempre dende o punto de vista de quen ten a forza para poñer enriba da mesa un discurso dominante, pero que hai algúns que están por aí subterráneos que merecen ser contados. Non sei se moitas veces están contados a través da historia oficial, pero por lo menos a literatura está aí para compensar eso un pouco, a través da ficción.